O Concello de Boiro iniciou o programa da Semana das Letras Galegas cun encontro de entidades sociais en homenaxe ás cantareiras. A iniciativa estaba promovida pola Cruz Vermella. Pois o acto de hoxe vai a consistir nun encontro de asociacións. Estamos homenaxeando as letras galegas e que mellor forma que todas as entidades sociais, tendo en conta que o cantar popular é algo que nos une a todas as asociacións, que mellor que homenaxealo desa forma. Dende o Concello destacaron a implicación do tecido asociativo na celebración de actividades como esta, que contribúen a poñer en valor a cultura e tradición oral, co Pazo de Goiáns como marco. No sentido de que estamos na Semana das Letras, que é a semana grande da cultura, para nós é a semana grande do calendario anual. Estamos ademais no Pazo de Goiáns, onde fai 14 anos xa se fai a Romaría das Letras Galegas, que vai a ser este sábado que ven. Entón, para nós que xurdan máis actos ao redor das letras, ao redor da cultura galega, que os colectivos sociais tamén se unan a esta celebración das letras, nos parece moi importante que se faga no Pazo de Goiáns. Cada ano se vai reforzando máis a función cultural e social do Pazo de Goiáns. Nos parece un día importante a celebrar, por eso estou agradecido de que me deixen participar. A xornada comezou coa actuación do grupo de cantareiras Mar de Cabo e a clausura correu a cargo das agrupacións das entidades sociais participantes.